Tras dúas xornadas consecutivas de subas, o número de casos activos por COVID na área sanitaria Santiago Barbanza comeza a descender. No último parte, facilitado polo Sergas, os pacientes sitúanse en 625, 12 menos ca onte. O número de ingresados no Hospital Clínico de Santiago manténse en 30, 4 deles en intensivos. Nas últimas 24 horas producíronse 47 altas, co que o número de curados ascende a 2.775. No que respecta a situación dos colexios, na comarca detectáronse 2 positivos, na Escola Infantil de Praia Xardín en Boiro e no CEIP Castelao en Rianxo, aínda que non se procedeu ao peche de ningunha aula.